Que tal, saudos? Detido en Pontevedra un mozo de 20 anos polo intento de homicidio do seu compañeiro de piso. O agresor acoitelouno no pescozo cun cúter. Dentro dos minutos imos con máis datos, pero antes titulares. O presidente da Xunta visitaba esta mañá a illa de Sálvora para comprobar a marcha das obras de rehabilitación que se están a levar a cabo no Faro, co fin de convertelo nun centro de interpretación. A actuación, que forma parte do programa Xacobeo Next Generation, posto en marcha polo goberno galego, conta con fondos europeos, cun orzamento d'1,5 millón de euros. Haberá que agardar ata mediados do 2025 para ver o Gran Montecelo en funcionamento. É a data que manexa a Xunta para a posta en marcha do hospital. Actualmente o proxecto atópase o 75% da súa execución. Preto dun cento de nenos conviven estes días no colexio de Abanqueiro, en Boiro, no marco dun proxecto de intercambio escolar con dos centros de Toledo e Santoña. O obxectivo desta experiencia é fomentar un modelo de escola inclusiva poñendo en valor as tradicións propias de cada comunidade. A seguinte quedada vai ser en Santoña. A parroquia de Baión, en Vilanova, regresa esta fin de semana aos anos 60 e 70. A Asociación O Castro organiza a 7ª edición da Mostra de Oficios, unha cita que congrega a dúcias de persoas arredor das tradicións e costumes que fomos perdendo co paso do tempo. Ademais de distintos obradoiros, a programación inclúe exhibicións de diferentes oficios como zoqueiros ou cesteiros e tamén representacións de actividades como a malla, tirar dos bois ou debullar o millo. E tamén esta fin de semana os amantes das motocicletas teñen parada obrigada en Ribadumia. Este venres arranca a 12ª edición da concentración moteira que organiza Trasnos do Salnés. A programación inclúe outras moitas actividades paralelas con diversas propostas musicais, entre elas a actuación do grupo Claxon ou dos Gin Tonics. Con todo isto e moito máis, arrancamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E víamos agora en portada. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, visitou esta mañá a illa de Sálvora para comprobar a marcha das obras de rehabilitación que se están a levar a cabo no Faro, coa fin de convertelo nun centro de interpretación. A actuación levada a cabo no marco do programa Xacobeo Next Generation, posto en marcha polo goberno galego con fondos europeos, conta cun orzamento de 1,5 millón de euros. Acompañado da conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, o director da Axencia de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles, e o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral. O presidente da Xunta visitaba esta mañá o arquipélago de Sálvora, en plena ría de Arousa, para comprobar a marcha dos traballos que se están a levar a cabo dentro do plan de revalorización do Faro. A actuación incluída no programa Xacobeo Next Generation, posto en marcha polo goberno autonómico con fondos europeos, conta cun orzamento de 1,5 millón de euros. Con ela a Xunta busca a recuperación dun elemento patrimonial para convertelo en centro de observación turístico-científica e con el fomentar a actividade turística na zona. Temos uns tesouros, estas illas, este illa de Sálvora, que eu non coñecía, precisamente decía cando embarcaba que era que me quedaba por conocer, e a verdade é que é unha maravilla como todas as demais. Pois, hoxe poñémola un pouquiño máis en valor, xunto con todo o que temos en Galicia para que nos veñan a ver con sentidiño, para que nos disfruten e para que nos poidamos disfrutar da xente que ven aquí, que trae riqueza, pero hai que saberlo facer. Estamos nun momento turístico fantástico, pero precisamente actuacións como esta, de poñer en valor o noso, de saberlo poñer e como imos conseguir que todo isto vaya medrando sin que se nos vaya das mans e que siga creando cada vez máis riqueza en cada vila de Galicia. A actuación en Sálvora, incluída entre as 12 obras en bens de interese cultural previstas con cargo ao plan Xacobeo Next Generation, encara xa a súa recta final, polo que podería estar rematada xa a finais do verán. E haberá que agardar ata mediados do 2025 para ver o Gran Montecelo en funcionamento. É a data que manexa a Xunta para a posta en marcha do Hospital Pontevedrés. Hoxe houve unha nova visita ás obras, a primeira dos novos conselleiros de Sanidade e de Infraestructuras. Nestes momentos o proxecto atópase o 75% da súa execución.
Primeira visita dos novos conselleiros de Sanidade e de Planificación de Infraestructuras ás obras do Gran Montecelo. Hoxe percorreron as instalacións do futuro hospital que se atopa o 75% da súa execución. Trátase dunha obra de basamento de 2 edificios sobre os que se erixe un gran terceiro edificio de 10 plantas que é o edificio de hospitalización. Son 92.000 metros cadrados de superficie dunha infraestructura, como vemos, moderna, dunha infraestructura sostible, pero sobre todo unha infraestructura funcional, que é fundamental para mellorar a eficacia sanitaria e así tamén o confort dos nosos pacientes. Os cálculos da Xunta apuntan a que o hospital poderá estar funcionando a mediados de 2025. Non así o novo aparcadoiro de 900 prazas e a cafetería, que non serán unha realidade ata 2026. Nova zona de aparcamento de preto de 43 hectáreas que habilitará cerca de 900 plazas de aparcamento e tamén, efectivamente, esa cafetería con un modelo moderno, sostible, integrador e singular que unirá ambos edificios. O aparcadoiro ainda temos que sacalo á información pública e ao proxecto para iniciar os procesos correspondentes expropiatorios. Entón, a finais de 26 contamos novo aparcadoiro, non o que xa se está executando, e a cafetería. O custo das obras aumentou dende os 122 millóns de euros previstos inicialmente aos 170 millóns. Para equipar os novos servizos de radioterapia, medicina nuclear e hemodinámica, o investimento roldará os 8,8 millóns de euros. Pareceme un fito importantísimo na sanidade pública galega. Vai permitir tener acceso directo a un tratamento fundamental do cancro, de maneira que máis de 500 pacientes que actualmente ten que trasladarse a Vigo para recibir un tratamento de radioterapia podan facerlo cerca das súas casas. Xunto os conselleiros visitaron as instalacións representantes do Concello e da Deputación de Pontevedra. Tanto o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores como o vicepresidente provincial Rafa Domínguez destacaron a importancia deste novo equipamento froito da colaboración institucional. E seguimos en Pontevedra porque o goberno local xa ten os apoios suficientes para sacar adiante a modificación de crédito na que está a traballar. O Partido Socialista anunciaba hoxe que as negociacións mantidas co equipo do BNG foron frutíferas, polo que votarán a favor da aprobación. Segundo Iván Puentes, os nacionalistas aceptaron boa parte das propostas socialistas, permitindo acadar acordos por algo máis de 2,5 millóns de euros. Fumata branca no Concello de Pontevedra para sacar adiante unha nova modificación de crédito. O Partido Socialista anunciou hoxe que apoiará a súa aprobación. Cando hai vontade de entendemento, cando hai vontade de diálogo, cando hai vontade de acordo, que é o que debería haber sempre, e especialmente entre os dous grupos políticos que conformamos a esquerda neste Concello, a gobernabilidade é posible, o acordo é posible, e o Partido Socialista, como sempre dixo, é un partido que é fiable, que é confiable. A reforma do Parque das Regas e das zonas verdes de Monteporreiro, completar a conexión do saneamento das vivendas de Pontemuíños, a entrega de premios aos proxectos gañadores do Gastrolab ou unha campaña de promoción para os comerciantes das galerías Oliva son algunhas das propostas do PSOE que se financiarán con esta modificación. Isto suma un total de 637.000 euros aproximadamente de propostas especificamente do Partido Socialista incorporadas á modificación de crédito. Ademais, nesta modificación de crédito comprométense fondos para outras cuestións nas que había xa acordos previos. É o caso da axuda concedida ao Río Verbena Fest, os cartos para pagar as achegas aos clubes deportivos ou o incremento dos fondos destinados ao mantemento dos colexios públicos. Un acordo que para nós é satisfactorio e que vai supoñer nesta modificación de crédito achegarnos a algo máis de 2,5 millóns de euros consensuados, acordados e froito desa negociación entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, non? A contía total da modificación de crédito que se aprobará en pleno é de 9,5 millóns de euros. E aínda da política, Marea de Noia fai unha proposta pro vindeiro pleno a través da cal insta o equipo de goberno a solicitarlle a Consellería de Industria a instalación dunha estación de ITV fixa na localidade coa fin de mellorar os servizos que a día de hoxe se lle prestan á veciñanza. Fan esta solicitude en base ao número de vehículos que hai na comarca e no feito de que as estacións máis próximas se sitúan a máis de media hora de Noia. Dende a Marea aseguran que moitos concellos veciños, como é o caso de Porto do Son, Lousame, Outes, Mazaricos, Muros e incluso Brión e Rois poderían verse beneficiados da instalación deste servizo na localidade.
Detido en Pontevedra un mozo de 20 anos polo intento de homicidio do seu compañeiro de piso. As pesquisas apuntan a que a agresión derivou dunha discusión polo uso dun teléfono móvil. O agresor acoitelouno no pescozo cun cúter, provocándolle unha ferida que precisou de 20 puntos de sutura. A víctima de 47 anos tivo que ser operado de urxencia no Hospital Montecelo. Trátase dunha persoa de 47 anos que foi operada de urxencia no Hospital Montecelo, cun corte no pescozo que precisou 20 puntos de sutura. Esta persoa salvou a vida por milímetros porque o corte estivo a piques de seccionarle a xugular. Está detido por este feito AMS, de 20 anos, como suposto autor dos feitos por unha tentativa de homicidio. Ao parecer, os feitos se produciron na Avenida da Seca, nunha casa semiabandonada na que vivían a víctima e o presunto autor da agresión. A Policía Nacional interviu un cúter con que se perpetrou esta tentativa de homicidio, que é como preliminarmente están cualificados os feitos dada a súa gravidade. O motivo da agresión parece que obedece a unha discusión polo uso dun teléfono móvil. Bueno, durante toda esta xornada e tamén onte o tanatorio municipal de Porto do Son converteuse nun ir e vir de xente tras coñecer a nova do falecemento de Manel Deán. Familiares, amigos e veciños en xeral quixeron darlle así o último adeus ao concelleiro sonense. Ata o tanatorio chegaronse tamén numerosos políticos e cargos institucionais, entre eles o propio presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Todos os que o coñeceron dicían del que era unha persoa afable e querida e sobre todo boa persoa. Esta mañá a Corporación Municipal celebraba tamén unha sesión plenaria con carácter extraordinario na que se decretaron 3 días de loito oficial e tamén as bandeiras a medio mastro. Os seus restos mortais xa repousan no cemiterio parroquial de San Sadurniño de Goiáns, en cuxa igrexa se celebrou esta tarde o seu funeral. Cambiamos de asunto, seguimos con outras noticias da xornada. A Xunta quere dotar a zona arqueolóxica de Adrovello no Grove dunha aula interpretativa. Anunciouno dende o xacemento o conselleiro de Cultura, José López, achegouse a Talía ata Adrovello para comprobar o estado do espazo tras as actuacións postas en marcha nos últimos anos coa colaboración da Universidade de Vigo. No seu conxunto supuxeron un investimento superior aos 250.000 euros. O conselleiro destacou os valores arqueolóxicos, históricos, paisaxísticos e socioculturais que reúne a zona e que conlevan, dixo, a necesidade de contar cunha aula de interpretación. Este novo espazo estará pensado para facilitar a comprensión dos restos conservados no lugar. Estará situado carón da igrexa de San Vicente do Grove. Trátase dun inmoble de aproximadamente 50 metros cadrados que contará con diferentes paneis, información textual e gráfica que dará servizo aos visitantes. Eses traballos contarán cun orzamento superior aos 17.000 euros. Pretendemos seguir consolidando todo o traballo feito durante estes últimos anos e comprometernos con ese plan director a seguir avanzando cunha folla de ruta clara, saber que temos que facer para consolidar, que temos que facer para coñecer realmente toda a información que nos vai aportando todo este espacio e sobre todo tamén ter clara cales son as decisións e os compromisos orzamentarios que son necesarios para continuar poñendo en valor todo este magnífico espacio de Adrovello. Os amantes das motocicletas teñen esta fin de semana parada obrigada en Ribadumia coa concentración moteira que organiza Trasnos do Salnés. Coñecemos os detalles dese programa logo da publicidade. Continuamos aquí nas novas en Canal Rías Baixas. O conselleiro do Mar participou esta mañá na asemblea do Clúster de Acuicultura de Galicia. Alfonso Villares tivo ocasión de coñecer os últimos proxectos de investigación que se están a desenvolver no Centro Tecnolóxico situado no lugar de Couso, en Ribeira. O Centro Tecnolóxico do Clúster de Acuicultura de Galicia, situado en Punta Couso, no concello de Ribeira, leva anos traballando para desenvolver proxectos que melloren a competitividade do sector. A principal aposta de futuro pasa pola aplicación da máis avanzada tecnoloxía no cultivo de 3 especies principais: rodaballo, linguado e troita. En Galicia vamos a desarrollar 3 especies fundamentalmente, que son o rodaballo, o linguado e a troita. Pero a tecnoloxía que se vai a aplicar é completamente diferente ao que se ha aplicado no pasado. Son sustentables, son integradas no paisaxe, son en recirculación, son sistemas tan sostenibles, con unha tecnoloxía tan avanzada que só existe aquí en Galicia, non existe noutro sitio.
E son inversións tamén moi poderosas, porque a tecnoloxía leva implícita inversión. Inversión en tecnoloxía, inversión en capacidade, inversión en formación, inversión en capacidade humana. Nos estamos en programas de intentar captar talento, intentar decirlle aos xóvenes que están agora estudando, que pensan estudar, que a acuicultura é unha oportunidade para eles. O conselleiro do Mar tivo ocasión de coñecer máis en detalle as inversións previstas polo sector en Galicia a curto prazo e comprometeuse a apoiar dende o seu departamento a un sector que crea preto de 6.000 postos de traballo e factura unha media de 200 millóns de euros ao ano. Estamos dun clúster dunha acuicultura que reporta máis de 5.600 traballadores, que son os que ahora mismo están vinculados á acuicultura en toda Galicia, polo tanto son moitas as familias que viven dela. Falamos dunha acuicultura que está a facturar pois dunha media superior aos 200 millóns de euros anuales. Tivemos o maior récord foi no ano pasado, no ano de 2022, que foron cerca de 256 millóns de euros. O clúster fundado hai máis de 20 anos engloba na actualidade a empresas acuícolas non só de Galicia, senón tamén de toda España e Portugal. Os seus asociados representan o 85% da produción de peixes planos de toda Europa. E a Consellería do Mar tamén reafirmou o seu compromiso de apoiar e colaborar coa festa da Xouba de Rianxo que se celebra cada 25 de xullo e que fai este ano 29 anos. Así lle lo trasladou o titular deste departamento, Alfonso Villares, o alcalde Julián Bustelo, durante unha xuntanza mantida en Santiago. O conselleiro destacou a importancia desta cita gastronómica de exaltación deste peixe que conta ademais con selo de calidade propio dende o pasado ano, como é o de Xouba de Rianxo Pesca Artesanal Arte do Xeito. Segundo el, este tipo de eventos enmárcanse nas accións impulsadas dentro do goberno galego de promoción do consumo dos produtos pesqueiros. Preto dun cento de nenos conviven estes días no colexio de Abanqueiro en Boiro no marco dun proxecto de intercambio escolar con dous centros de Toledo e Santoña. O obxectivo desta experiencia é fomentar un modelo de escola inclusiva poñendo en valor as tradicións propias de cada comunidade. Alumnos do Colexio Macías Picabea de Santoña en Cantabria e do Centro Rural Agrupado Río Tajo da localidade toledana de Alcolea de Tajo conviven estes días en Boiro con escolares do Colexio de Abanqueiro no marco dun proxecto de agrupamento de centros educativos promovido polo Ministerio de Educación. Puxose en marcha este curso entre os 3 centros participantes e tras un primeiro encontro en Toledo tocoulle agora a quen dá Boiro. Xuntamos os 3 centros e decidimos iniciar un proxecto en común. Básicamente uns traballos que facemos a distancia pero mesturados con convivencias, que ao final é o que se busca. O que se busca é buscar que os nenos vayan a outros sitios, coñezan outro tipo de costumes, outras culturas. Os escolares tiveron ocasión de disfrutar dun amplo programa de actividades ao longo de toda a semana, dende visitas culturais que mesmo incluíron un treito do Camiño de Santiago ata actividades deportivas e de lecer que contribuíron a facer aínda máis enriquecedora esta experiencia. Estamos haciendo muchísimas actividades en grupos, estamos conociendo a mucha gente nueva, súper bien. Pues muy guay, he hecho unos amigos. Lo que más me ha gustado ha sido la piragua o el remo. Estos días me lo estaban pasando muy bien, haciendo actividades. Pues la verdad que lo estoy pasando muy bien, me lo estoy divirtiendo mucho con los niños de Boiro y de Santoña. Tras compartir estes días nos que conviviron as 24 horas acampando todos xuntos no centro escolar, hoxe tocou despedirse. Xa coa equipaxe lista tiveron aínda tempo de participar en varios obradoiros durante toda a mañá e disfrutar dunha comida conxunta na que os pais dos nenos boirenses elaboraron produtos típicos da gastronomía galega. E hoxe, para rematar, temos 4 talleres onde van rotando todos os alumnos, un taller de baile galego, porque teñen que conocer a nosa cultura, e máis están disfrutando moito del. Outro é de expresión corporal e clown. Temos un xogo de brilé, que é algo que non están acostumados a xogar os de fora. E hoxe trouxemos a Compostela Esgrima, que nos está facendo tamén unhas clases de esgrima que están aquí ao fondo. Sen embargo, a despedida de hoxe non é un adeus, senón máis ben un ata pronto, posto que volverán verse no último dos encontros proxectados, que terá lugar a finais do próximo curso en Santoña. Poderán, entón, seguir forxando os fortes lazos de amizade xurdidos grazas a esta experiencia, que de seguro perdurarán de por vida. ¡Nos encanta Boiro! ¡Viva el cole de Abanqueiro!
Este sábado estrease no Coliseo Noela de Noia o novo espectáculo do director local Jorge Gallardo. Trátase dun proxecto audiovisual que mestura diversas disciplinas artísticas, como é o caso da poesía e a música. Baixo o título Sonetos do Sótano, a súa estrea será ás 8:30 da tarde. O Coliseo Noela de Noia acollerá este vindeiro sábado a partir das 8:30 da tarde a estrea do novo espectáculo do director Jorge Gallardo, titulado Sonetos de Sótano. Trátase dun novidoso proxecto audiovisual sobre poesía, pero non será só iso, xa que haberá música en directo e tamén un recital poético a cargo de recoñecidos autores. Vamos facer unha gala moi interesante, vale? Vamos mezclar a arte e a poesía desde un lugar diferente, como digo sempre. Vamos traer un grupo de pandereteiras, o grupo Éborá, que van a abrir a gala, vamos traer a actriz Antía Costas a que veña a facer a presentación toda a gala, e podemos disfrutar tanto do recital poético en directo, con artistas de renombre, como mencionei antes, e facer a posibilidade de visionar os primeiros episodios, ¿no? Para que a xente se faga unha idea. E vai a ser un estreno que fai aquí, eu creo que vai a ser algo que vai a ter moita difusión a nivel galego, porque ademais el nos estuvo contando que ten diversos contactos e que o está ofrecendo pois a televisión e a varias produtoras, e que eu creo que vai a ter moito éxito. As entradas podense adquirir de xeito anticipado na oficina de turismo situada no edificio do casino, ata o propio sábado, en horario de 12 a 2. A actividade está organizada pola Concellería de Cultura. A parroquia de Baión, en Vilanova de Arousa, regresa esta fin de semana aos anos 60 e 70. A Asociación O Castro organiza a 7ª edición da Mostra de Oficios, unha cita que congrega a dúcias de persoas arredor das tradicións e costumes que fomos perdendo co paso do tempo. Ademais de distintos obradoiros, a programación inclúe exhibicións de diferentes oficios como zoqueiros ou cesteiros e tamén representacións de actividades como a malla, tirar dos bois ou debullar o millo. A parroquia vilanovesa de Baión prepárase para viaxar de novo ao pasado. A Asociación O Castro organiza para esta fin de semana a 7ª edición da Mostra de Oficios, Tradicións e Xogos Populares, unha cita que atrae a veciñanza da comarca e doutras zonas de Galicia. A parte de xente que ven da zona, por suposto, facemos énfasis en que van vir maiores de todos os concellos de aquí do Salnés, pero non solamente do Salnés, van a vir de concellos maiores e alcaldes de tan dispares como de Cariño, Fonsagrada e Viana do Bolo. As actividades vanse desenvolver ao longo de toda a fin de semana. As representacións dos diferentes oficios tradicionais teñen un peso importante dentro da programación. Ali vamos a topar, por exemplo, o último follalateiro de Galicia, que é do Concello de Meis, zoqueiros, xente que traballa o coiro, cestería, augardenteiro, por exemplo, todo o que é relacionado con instrumentos musicais. Dende a organización tamén destacan o conxunto de obradoiros desta edición pensados polo público xeral, pero poñendo especial énfase na rapazada. Durante un tempo a xente vai poder aproximarse a obradoiros de cestería, de traballo no barro. Temos un que leva a celina, que é do follato do millo. Temos un de cociña tradicional. O cartel complétase con diferentes representacións de tradicións ou costumes que se foron perdendo co tempo. Hai outra parte que intentamos representar que é a vida de antes. É dicir, como se desenvolvían as tarefas fundamentais do campo. Entón, aí temos, por exemplo, o carro con bois, unha parella de bois que tira o carro, como a xente iba no carro a buscar o toxo, a buscar a erva. Entón, como se axudaban entre si os veciños. Ademais, durante a fin de semana hai outras propostas como unha andaina da Santa Compaña ou actuacións musicais, todo para reivindicar a sabedoría popular dos nosos antergos e loitar para que as nosas orixes non caian no esquecemento. Un pobo que non coñeza, que non aprecia as súas tradicións, pois non é un pobo moi digno. Entón, nós o que queremos é poñer en valor eso. A mostra contará con zonas de aparcadoiro e tamén de carpa cun ollo posto no ceo para que a ameaza de choiva non sexa un impedimento para que Baión regrese de novo aos anos 60 e 70.
Os amantes das motocicletas teñen esta fin de semana parada obrigada en Ribadumia. Este venres arranca a 12ª edición da concentración moteira que organiza Trasnos do Salnés. A programación inclúe outras moitas actividades paralelas con diversas propostas musicais, entre elas a actuación do grupo Claxon ou de Gin Tonics. Ribadumia prende os motores da 12ª edición da concentración moteira de Trasnos do Salnés. A cita esta fin de semana cun cartel ateigado de propostas. O venres xa irán abrindo boca. Tras a apertura das inscripcións e unha boa cea, haberá música ata a madrugada con varias propostas, entre elas o grupo Claxon. O sábado a concentración moteira botará a andar ás 10 da mañá, incluindo ao longo da xornada diferentes iniciativas complementarias, como xogos populares, propostas gastronómicas ou unha búsqueda do tesouro. Os primeiros 20 inscritos na concentración de Ribadumia van a participar nun xogo que recorrer unha serie de pistas e van a ter uns regalos, uns agasallos. E aparte, bueno, pois como os chavales se vedes no tal, vai a haber stun, vai a haber verbena, vai a haber xogos, co cal quere dicir, animo a todo o personal que realmente acuda a Ribadumia. A música, pois, estará tamén presente ao longo de todo o sábado, destacando a noite o concerto da banda Gin Tonics. Ademais, nesa xornada, os organizadores traerán ata Ribadumia dúas MW Augusta. Quizás para moitos non conocida, ven sendo un Lamborghini, dos coches para comparar, e o que vamos a facer en apoio a Trasnos do Salnés é que o sábado vamos a presentar en exclusiva dúas unidades da marca. Por primeira vez en Galicia vamos a presentar aquí na concentración de Trasnos do Salnés. O encontro é posible grazas á colaboración de moitos patrocinadores entre administracións e empresas que apoian a actividade. Gracias a eles facemos posible que esta asociación motera faga esta concentración, este movimento de masa social de xente e que enriquezca este concello que é un dos concellos da subzona do Salnés, nos cales pois estamos moi centrados en que siga atraendo turismo e movimento de diñeiro. Iso é precisamente o que tamén destacan dende o Concello de Ribadumia, que tamén patrocina a concentración. O alcalde salienta a gran cantidade de xente que se achega ata a vila co gallo desta cita. É algo importante precisamente porque xenera un movimento económico e de feito pois aquí en Barrantes este fin de semana vai haber un movimento económico importante porque pois toda esta concentración moteira, bueno, pues de alguna maneira nos van a dar visibilidade e, bueno, pues entendemos que o sector da hostelería, que somos conscientes e sabemos que a día de hoxe pues está prácticamente pues todo ocupado, pues bueno, pues nos como concello temos que apoiar e vamos a apoiar. Aínda que o grosso do programa concéntrase o venres e o sábado, o domingo a festa tampouco para. Os inscritos están tamén convocados a un almorzo para despedir a concentración deste ano. Pois nada, así poñemos o punto final hoxe ás novas, de contado aquí en Canal Rías Baixas, nova edición do programa Orixe e Calidade, con toda a información do sector vitivinícola. Nos volvemos, como sempre, mañá a partir das 9:30. Graciñas por estaren aí.